A nova liña de saneamento para facilitar a evacuación das augas residuais xeradas na lonxa de Tragobe xa está en marcha. En concreto, trátase das augas dos aseos e os procedentes dos baldeos, que ata o momento vertíanse xunto coas pluviais. Foi a instalación dunha rede de pluviales aquí a carón da lonxa precisamente para a evacuación dese tipo de augas que se instalou nas últimas semanas e que ten un investimento aproximadamente de 26.000 euros. Estamos ahora comprobando, digamos, o funcionamento da mesma de acordo cas explicacións que nos estaban dando. Con esta actuación, Porto separa as augas segundo a súa procedencia. As residuais evacuarán a rede xeral portuaria de saneamento, mentras que as pluviais verterán ao mar. Esta actuación xa está en marcha, pero o ente autonómico plantexa máis melloras para Tragobe. Unha delas, a instalación dunha canalización para o suministro de auga salgada á nave de Viscerado. Tamén viñemos para ver a instalación dunha canalización desde a nave de Viscerado hasta o motor que hai, o pozo e o motor que hai a carón do edificio da lonxa, que van a ser como 70 metros lineais e que ten por obxecto o que é o abastecemento de auga salada para labouras de tamizado, o que se chama desdoble, non? Tragobe non será o único porto cambadés beneficiado polas actuacións de Portos de Galicia. En Santo Tomé o ente reparará o pavimento da zona situada fronte ao acceso ao novo Pantalán para evitar a formación de bolsas de auga na zona. Esta actuación suporá un investimento próximo tamén aos 10.000 euros.